Unha noite digna de esquecer. Na chaira venezolana, un pai alporizado desencadeou unha auténtica traxedia. Díxenche que non meteses a esa lurpia na familia. De tal pau, tal estela. O rapaz non puido conter a carraxe e deulle o seu pai da súa propia menciña. Cando a avó do rapaz enterouse do acontecido, castigou como se castigaba nos tempos dantes. Maldiciuno a vagar eternamente sen descanso e entregoulle os cas para que rematasen o traballo. E aínda non remata o conto. Aquel rapaz volveu á vida. Agora adícase a ir camiñando, cargando restos de seu pai nunha bolsa, asasinando a homes mullereiros, sempre asubiando a súa infernal melodía. Que cando se escoita perto, está lonxe, e cando se escoita lonxe, está perto. Isto sigue a acontecer aínda hoxe na chaira venezolana.